Otras noticias en tiempo de hora 14, ahora nos falta el saludo de Ruth García. Hola, buenos días, porque somos de la tierra, porque encuentras lo que quieres y mucho más, acércate a Gadis. Los mejores productos frescos y tus marcas favoritas en las oportunidades. Vivamos como galegos. Ven a Gadis, el precio no es un problema. En nuestras oportunidades de hoy tenemos... En charcutería, queso denominación de origen Tetilla, Oro del Valle, pieza 650 gramos, 5,25 €. Y en carnicería, cordero lechal de 6 a 7 kilos, entero o medios, origen España, kilo, 22,95 €. Gadis, en confianza. Radio Pontevedra 98.7, Radio Arosa 95.6, en Onda Media 1116 y en el 92.2 Radio Pontevedra de Zataveiros. 12:26. Estamos a día 12 de agosto e lonxe do que poidan pensar non imos falar dunha programación excepcional por mor da eclipse desta tarde. Cando en maio La Opinión celebrou os 50 anos no Café Moderno, falou cunha das persoas que como político marcou un antes e un despois na traxectoria deste programa. Lembramos que durante moitos anos, mantendo o formato que aínda se conserva, os políticos rexeitaron participar. Foi a partir de 2003, máis ou menos. O noso convidado colleu cargo e empezou a aceptar os convites. A partir de aí todo foi máis sinxelo para que, sobre todo, alcaldes empezasen a poñarse diante dun micrófono, escoitaran a veciñanza e, sobre todo, interactuasen con ela. Rafael Louzán estivo como presidente da Deputación de Pontevedra até 2015. Deixou o cargo cun clásico en decembro, en La Opinión, que protagonizaba xunto o aínda hoxe alcalde de Pontevedra. Acaba de sentarse diante destes micrófonos e dicía, só falta o alcalde de Pontevedra. Pensámolo. O que pasa que era un tanto complicado, pero a verdade, non yo plantexamos, porque mellor igual sí que decía que sí. Se está a escoitar, que saiba que pode achegarse ou incluso entrar por teléfono se non lle ven de man. Señor Louzán, que tal? Moi bo día e benvido. Pues nada, moi bons días e gracias, Luz, por esas palabras, igual que a esta emisora que teño tan bons recordos de pasar por aquí en múltiples ocasións e a máis hoxe, como sempre, xusto de tempo, chegaba ao límite do tempo para empezar o programa e me acordo de sempre subir esas escaleiras, entrar aquí e estar agora neste set para estar con vos, non? E estar cos ointes que tantas veces podemos falar, dar a nosa opinión, a nosa versión, e que a veces coincidía e a veces non coincidía, pero creo que, como tú expresabas fai un momento, creo que esa é a mellor maneira de entenderse e de explicarse diante dos ciudadanos, que neste caso, pois, veciños, amigos, ointes mayoritariamente da vosa emisora que ademais siguen moito este programa, que eu creo que con ese camiseta que quedou aí de 50 aniversario, pois de alguna maneira fai eco a todas as persoas que, por desgracia, algunhas delas xa non están, non? Que conduciron este programa e que de alguna maneira creo que debemos facer tamén unha homenaxe como se merece, non? O pasado mes de xullo, os locutores que actualmente levamos La Opinión enviámoslle unha fotografía de agradecemento precisamente tras en recibir esa camiseta cunha estrela. Aínda non se sabía nada do que podía acontecer coa selección española de fútbol. Dicíamoslle, o gallá que este medio século sirva de amuleto para a segunda estrela da selección española. Quedou redondo, Sí, parece que foi unha petición que foi cumplida, non? E, polo tanto, bueno, estamos moi contentos porque incluído esta provincia, esta capital, pois é que disfrutou ademais desa victoria que tanto necesita este país en relación a que pues hai cousas que pasan na vida e de vez en cuando unha alegría, sobre todo en comunidade, como foi esta, non? Un éxito colectivo, pois creo que ven realmente moi ben e estamos felices e contentos de que os xogadores desta selección, que aparte de ser grandísimas persoas, son talentosos e son extraordinariamente humanos, conxuntamente co seu seleccionador ao frente, pois fixeron feliz a todo un país, non? E creo que eso é algo do que debemos sentirnos orgullosos, incluso máis alá deso,
porque hai moitas persoas que non lle gusta o fútbol, pero ese día eu creo que estaban na rúa, nas casas, alá onde fose, para brindar unha victoria a un gran país que se chama España. Pois no ano no que La Opinión cumple 50 anos, a selección española consigue a segunda estrela e ademais cun presidente de Ribadumia, de Pontevedra, un galego, chega a visitarnos ese presidente o día do eclipse. Imos a falar de todo iso, pero antes permítanos porque mantemos tamén o formato de sempre. Temos un contacto coas novas porque sempre dicimos que para saber opinar hai que coñecer. Así que imos a saudar xa a Ramón Mella e a Jorge Expósito. O que dicíamos, chegan as novas. E agora, as novas locais. Que tal? Bo día dende Informativos. Bueno, pois espérase un importante aumento de tráfico nas estradas. Está previsto que se dupliquen os desplazamentos de longa distancia, especialmente nas vías de alta capacidade. Vamos a falar con Fernando Tato, capitán do subsector de tráfico da Garda Civil de Pontevedra sobre este aspecto da seguridade. O que máis preocupa son as aglomeracións que se van a producir á volta para volver á normalidade despois de que pase o eclipse. A noticia tamén a esta hora é que están esgotadas as lentes homologadas para ver a eclipse sen danar os ollos. Hai reunión no CECOPI, no Centro de Coordinación Operativa que está en A Estrada. A mensaxe que chega dende alí é que Galicia está preparada para vivir con seguridade e normalidade esta histórica eclipse solar total desta tarde. Son moitos os concellos que levan xa meses preparando este visionado. Na provincia de Pontevedra podemos decir que son 4 os municipios que quedan dentro da franxa de totalidade: Vila de Cruces, Rodeiro, Agolada e o norte de Lalín. Non hai que olvidarnos do norte de Lalín, que tamén está nesa franxa de totalidade. E por último, outro titular que temos de agora mesmo: protesta de SOS Sanidade Pública en Ponte Sampaio. Un centenar de veciños denunciaron este mediodía que pretenden pechar o centro médico a semana que ven pola tarde. Denuncian falta de previsión, que só atende un médico en horario de tarde e que hai esperas de 10-12 días para consulta. Piden a dimisión do xerente da área sanitaria Pontevedra-Salnés. Que contamos dende Arousa? Jorge Expósito, que tal? Bo día. Hola, que tal? Moi bo día. Pois que o tráfico protagonizou as intervencións da Policía Local de Vilagarcía nas últimas horas con mercancías sin xustificación, caso dun home que levaba no seu coche esta pasada noite 100 kilos de cobre que non puido xustificar a súa procedencia. Quedou requisado e todo en mans ahora da Policía Nacional, que abriu unha investigación. Ou conductoras irresponsables ao volante, caso de un turismo que circulaba por carril conductora. Iba cun vehículo que carecía de seguro e tampouco pasara a ITV, por si isto fora pouco, pois dou positivo no test salival de drogas. E o Concello de Meis non está de momento en alerta por escaseza de agua, como notificou por erro a Xunta de Galicia na xornada de onte, ao incluílo na lista de 32 municipios no segundo nivel máis alto dos establecidos do plan de sequía da demarcación Galicia Costa. A Administración Autonómica deu por feito que un dos dependentes da Conca do Lérez, cando Meis, bebe única e exclusivamente do río Umia, como ratificaba esta mañá a súa alcaldesa Marta Giraldez. Infórmate, merca, agasalla, fala. Proba en galego. La Opinión cumple 50 años. Pontevedra e todos os seus recunchos están de festa. En Acuña Panadería queremos celebralo contigo. Ven gozar das festas de verán de Pontevedra Peregrina, un encontro para compartir, para divertirse e para vivir o verán como se merece. Acuña Panadería convídache a saborealo connosco. Acuña Panadería, o sabor de sempre, tamén no verán. Lembraste daquela lareira quentiña da boa, da cociña de ferro de túa nai, ou prefires a cociña funcional e moderna de hoxe? En Dolmen xuntamos tradición, experiencia e innovación para ofrecerche a millor cociña. Dolmen Baños e Cociñas en Dena Meaño e dolmendecor.es. Faino diferente. ¿Un seguro a medida para tu perro o gato? Con Ama Mascotas lo tienes. Reembolso de hasta el 80% en gastos veterinarios, asistencia telefónica 24 horas, vacunas anuales incluidas, libre elección de clínica y mucho más. Y desde solo 36 euros al mes. Ama Mascotas. Su bienestar es tu tranquilidad. Infórmate en amaseguros.com. Los teléfonos de La Opinión son 986 108 100, 986 108 101.
En este día 12, como cada 12 deste ano, destes meses de 2026, facemos algo especial para conmemorar estes 50 anos de la opinión. Hoxe o noso convidado, o presidente da Federación Española de Fútbol, que iniciou e marcou, como xa dicíamos, un antes e un despois neste programa. Señor Louzán, vostede lembra a primeira vez que se puxo diante dun micrófono en Radio Pontevedra? Pois probablemente non. Pero tuvo que ser fai moito tempo, non? Podemos refrescarlle a memoria? Manolo Fernández. Hola, que tal? Moi bo día. Hola, bo día. Pois mira, vamos a ver. Rafael Louzán e este modesto redactor coñecímonos hai moitos anos no Concello de Ribadumia por unha xestión que fixo que entonces era noso compañeiro e lamentablemente desaparecido xefe de promoción e publicidade Peregrino Vázquez para un acto que tiña como motivo da festa do viño tinto. Pero isto, non sei, fará moito máis de 20 anos. E dende entón mantivemos un contacto, empezou a vir aquí ás tertulias, despois a opinión, e así evolucionamos conxuntamente. E incluso despois marcou algo que aínda se mantén e que fixeron entre ambos os dous, xunto co alcalde de Pontevedra, rematar o ano co presidente da Deputación e o alcalde de Pontevedra, que dicía o señor Louzán, como me gustaban a mí eses encontros. Sí, é verdade que disfrutamos, pero Manolo, eu agora lembro esa, e que parece mentira que non está, pero creo que está sempre no noso recordo peregrino, que temos, persona empática donde as suera, alegre, e que sempre estará aí, non? Presente no recordo, e seguramente Manolo se acordará porque igual tomamos algún viño xuntos, os tres, máis dun, non? Verdade? Aí empezou entonces esa nosa moi boa amistade. Pero claro, estamos falando, pois, sí, de hai moitísimos anos que poderá haber tranquilamente 20... Dos anos 90 e tantos. 30 anos. Sí, pues, tranquilamente. Sí. Aprendeu algo de la opinión que aínda mantén e incluso agora aplica como presidente da Federación Española de Fútbol? Aplico esa misma esencia desde o momento e hora que cando este programa... porque, claro, a min esas cousas de que alguén fale, traslade unha opinión, unha queixa, e nadie lle dé resposta, para min, aínda que non compartamos, porque ao mellor ou non sexa del todo así como a trasladan, me gustaba moito e me gusta todavía hoxe o cara a cara. Cando hai calquer cousa incluída na Federación Española de Fútbol, eu son o primeiro en poñerme ao frente e quero ademais que me informen absolutamente de todo. De feito, se sorprenden moitos cando lles chamo, pero é verdad ou non é verdad que me chama presidente da Federación Española de Fútbol? Pois sí, é verdad, exactamente verdad, porque hai algunhas queixas cando son tan evidentes e digo, joder, pois primeiro que teño que chamar é pedir disculpas, dicir, en nombre da Federación Española, e dir, oye, vamos ya a pedir disculpas a esta persona porque isto é verdad e isto non pode volver a suceder, non? Por lo tanto, esa proximidade, esa cercanía, todo eso me encanta porque creo que eu na sociedade actual creo que necesitamos dese tipo de cousas, non? Porque a veces falan os políticos ou falan moita xente e claro, como non hai nadie que lle conteste, pois poden decir un montón de cousas, pero digo, bueno, pero e iso como contrastamos? Será verdad? Non será verdad? Tal. E eu creo que eses cara a cara que facía este programa, que eu creo que é único, a labor que facía a opinión, con ointes de toda esta comarca e máis alá, porque eu creo que chavades hasta Lalín, a Vila García de Arousa, toda, bueno, Barbanza incluso, o sea, que estamos falando dunha población moi grande e que máis que esta emisora ten unha proyección moi boa e con, teño que decirlo aquí, con grandísimos profesionales que traballan desde a obxectividade, todo pode entenderse, oye, pues, pero sin embargo eu aquí podo ver e decir con absoluta rotundidade que traballastes durante moitísimos anos e ademais aí está a vosa trayectoria, porque aquí o que ven aquí a traballar, como o voso caso, continuou prácticamente sempre, non? Hasta a súa jubilación. Me acordo de moitos que se jubilaron aquí e eu tuve presente. Meli Fandiño, Manolo Fernández. Todas estas buenas personas, buenos profesionales que se jubilaron aquí. Eso quere decir que esta casa trata moi ben aos seus profesionales e por lo tanto, bueno, pues é algo que hai que reconocer e ojalá sigan moitos anos así, non? Teño que atestiguar que o señor Louzán era dos poucos, na súa época de presidente da Diputación, por exemplo, dos poucos dirixentes políticos que non poñían ninguna condición para vir, porque había algúns que dicían, de que vamos a falar? E ese de que vamos a falar sempre era unha condición. No, sí, aí vou, o que salga. Nunca puxo unha condición, nin puxo mala cara polo que lle preguntaban. No, para nada. Eu creo que ten que ser así. Ademais, eu creo que, porque ademais hai unha máxima,
que eu podo responder desde aquí, non? E por lo tanto, eu creo que darme esa oportunidade xa é máis que suficiente. Señor Louzán, dicía vostede agora, e é verdade, pois máis de unha persoa o día da final, cando vía a televisión e vía a Rafael Louzán, dicía, carai, un galego ao lado de Donald Trump, do presidente do goberno, da familia real española, de todos eses cantantes que formaban parte do espectáculo. Vostede, en ningún momento, e o que dicíamos, saliu tamén en moitas conversas. Non houbo un momento no que se despegou de todo iso e mirou para si mesmo e dixo, caramba, son Rafael Louzán e estou vivindo un momento histórico con todos estes persoeiros. No, en ningún momento sentín algo así. Eu creo que unha vez que estás en ese papel, o tomas con absoluta naturalidade, de verdad que non en ningún momento se me pasou nada pola cabeza diferente. Creo que ademais a mí me tocaba un papel e sempre que intentei estar no lugar que me correspondía desde a discreción, porque aquí a vitoria se debe exclusivamente aos xogadores e ao seleccionador, que fon de alguna maneira esa armada invencible, non, que foi en este campeonato. Creo que é a selección máis solvente de todo o campeonato e, sobre todo, destacando dúas cousas fundamentales. Primeiro, que ganou o fútbol. Os que lle gusta o fútbol saben que ganou o fútbol porque a selección máis solvente foi a selección española, sin duda, das 48 que participaron. E, en segundo lugar, de como se ganou. Con humildade, con moitísima naturalidade e, como eu decía tamén en algunha ocasión, para eles o día da final, igual que todos e cada un dos 8 partidos celebrados en Estados Unidos, un deles en México, era como ir un día á oficina. Era un día absolutamente normal. O mismo día que salimos para a final, comida habitual, unha charla que tuveron con o entrenador previa, co seleccionador e demais, subimos ao autobús con absoluta normalidade, no vestuario unha cordialidade, unha empatía, un hábito familiar de compartir, incluso os que eran titulares, os que non eran titulares, os que estaban no banquillo que sabían que non iban a xogar. O sea, eran 26, houve 4 que non participaron nunca, e a pesar deso, a convivencia foi extraordinaria, non? 52 días xuntos. Creo que eso demostra unha delegación de 120 personas, a máis dos 26 xogadores, pois demostra que facendo as cousas con sentido común, que non houbera ninguna crisis, pois creo que eso é algo moi bonito e para destacar, e, por lo tanto, estamos felices e contentos de todo eso. Por certo, falando de destacar, enteráronse vostede persoalmente de que Trump non daba saído da imaxe do obxectivo e estaban esperando a levantar a copa para que el desaparecera, incluso Infantino lle daba co brazo? Deronse conta vostedes dende ali? No, eu onde estaba na parte de atrás e me quedei máis atrás porque había que darlle o protagonismo primeiro ao rei tamén de España e ao seleccionador e, por suposto, aos xogadores, e en ese momento tamén pasaba tamén Infantino e Donald Trump, non? Pero, bueno, xa nos ten habituado a este tipo de situacións. Cando foi da Copa do Mundo de Clubs, el en todo momento quixo estar en primeira fila e de partícipe desa entrega e que a foto principal fora con el, non? Bueno, é unha persona que calquer movimento que el fai sempre crea expectación, non? E aparte lle gusta ser artista principal de todo o que el fai. Pero, bueno, é Estados Unidos, é o presidente do país, bueno, pues neste caso con maior relevancia a nivel mundial, e, bueno, hai que entenderlo como tal, pero en todo caso a victoria de España, que se celebra ademais nunha das cidades icónicas a nivel mundial como é Nova York, pois quedará para a historia deste país e creo que é para sentirnos todos e todos os españoles, porque este é un éxito, como digo, colectivo de todos, como pois algo para o partido, diríamos, das nosas vidas, polo menos dos que tuvemos a oportunidade de vivilo, tanto aquí, en unha plaza, na casa ou tal, ou como os que vivimos tamén ali en directo en Estados Unidos. Cando vostede viña a La Opinión e participaba xunto ao alcalde de Pontevedra, vostede xoaba en veteranos. O fútbol xa foi marcando tamén toda a súa traxectoria. O Pontevedra, o campo de Pasarón, marcou tamén vostede un papel importante porque, bueno, neste intro íbamos a dicir, Osvaldo García, que tal, bo día? Bo día, que tal? Enhoraboa, presidente, moitas gracias en nombre de todos os que amamos o fútbol, ¿no? Porque un mundial é unha cousa de moitos quilates, ¿no? Sí, moitas gracias, Osvaldo. Sí, a verdad que, bueno, polo menos a proyección internacional, vos dou a dar unha anécdota, non? Tuve unha oportunidade de compartir un acto que me invitaron a min e tamén a Bociña era o porteiro de Cabo Verde, non? Sí. E lle decía que, bueno, na charla que tuvemos el e eu, lle decía que probablemente este país, se ten que facer unha campaña de promoción turística dese país, non habría diñeiro para pagala desde o goberno de Cabo Verde.
sin embargo, a través deste Mundial, Cabo Verde saben donde a inmensa maioría, de feito hai moitos galegos que van por ali, xa desde antes, pero en moitos países do mundo non sabían onde estaba nin Cabo Verde, nin Curazao. Algúns colocaban frente a Venezuela, pero outros colocaban na zona de África e demais, por o nombre de Curazao. Entón, por iso, ten moitas proyeccións, como dice Osvaldo ahora, que a proyección que dá un Mundial de fútbol. Só esta final, hay que recordar que máis de 2.000 millóns de personas puderon ver esta final por televisión, o cual nos sitúa nun escenario de que a proyección como vehículo, neste caso do deporte, a proyección que dá de país e demais, pois eu creo que é para sentirse moi orgulloso. Eu quería facerlle un par de preguntiñas, tampouco quero acaparar todo o tempo da opinión, pero quería preguntarlle, porque din que vostede é unha persona de influencia, no? Que ten moita influencia, e que din que interveu na fase de ascenso do Pontevedra Club de Fútbol, que non estuvera en ela. É certo isto? A ver, eu lle preguntaría ás persoas que... Bueno, algunha persona que dixo eso, pero supoño que eu diría desde o cabreo que ten ese digo, momento. por exemplo, outro día en Vilalonga, 3 ou 4 erraron ali. Pero bueno, eu creo que eso forma parte un pouco máis de outras cousas que quizá da propia dinámica competicional, non? O que sí podo decir é que cando alguén pode pensar, ou cando alguén pode influir nun árbitro, ou cando poida influir nunha circunstancia como esta, eu lle pregunto ás persoas que fan ese comentario, como se fai eso? Como eu podo influir nun árbitro? Como eu podo influir nun órgano de competición que está reglamentado e que ten unhas normas? O sea, eu lle diría a todas esas todo persoas... Todo é posible, Donald Trump fai, non? Con cartos todo é posible, señor Louzán, vostede sabe. Non é hábito en min facer cousas como esa, pero eu tamén, como non o conozco, nin sei como se fai, me gustaría que esas persoas que fan eso, que me dixeran, oye, e iso como se fai? Porque... Cando se entera vostede de que o Pontevedra finalmente non ascende? Eu creo que estaba en un partido ese día, e me enterei pois sobre as 9 da noite. Este partido deu ser tarde, non? Sí, e aparte o Pontevedra creo que ese día estaba perdendo hasta o minuto X e foi, además, con unha victoria tiña asegurado precisamente a clasificación e cun empate tamén en función de como se deran outros resultados, non? E polo tanto, bueno, pois se hubieran feito, bueno, hubieran salido ben as cousas, non saliron, ao final casi sí, pero ese casi sí non foi suficiente e as normas están para cumplirlas, non? Por tanto, o que pasa que moitos espectadores incluso saíron de Pasarón pensando que sí, que había continuidade. O celebraron. Claro. Sí. Sí, non é a primeira vez que algo así pasa por dúdas que de alguma maneira fan creer esa posibilidad, porque ademais aquí houve, creo que un triple empate e polo tanto hai que hilar moi fino, como diríamos, para entender perfectamente a norma, porque hai unha norma principal e depois hai normas secundarias que de alguma maneira é que regula e neste caso parece ser que o juez de competición non tiña ninguna duda a ese respecto en a quen lle correspondía, non? Polo tanto, bueno, eu creo que nese sentido, xa digo, forma parte un pouco máis dese chascarrillo da pasión, porque quen non vai querer que o Pontevedra xogue unha fase de ascenso. Eu, vamos, humildemente creo que tuve moitísimo que ver en decisións importantes para que o Pontevedra, con ese estadio de Pasarón, con esa posible quiebra ou incluso desaparición do Pontevedra, para que non desaparecera. Pasei unhas navidades complicadas fai bastante tempo, e para que, de alguna maneira, pois, polo menos os xogadores puderan cobrar, e a partir de aí, pois, que tuvera viabilidade o Pontevedra. El acuerdo del Parador, ¿no? Exactamente, aquel acuerdo famoso do Parador, e que pasamos ali, eu creo que pasei 2 noites, pero sin dormir no Parador, o sea, pasei de pé ali pendiente de que intentáramos arreglar con xogadores e demais, e polo tanto, bueno, a verdad que estou contento e satisfeito de todo o que lo hemos feito, non? E ojalá o Pontevedra, porque ten un estadio, creo que acorde e bonito, pois teña ocios este ano de novo de volver ao fútbol profesional, que sería, eu creo, un hito moi bonito. Por aí vou precisamente polo estadio, ¿no? Está moi de actualidade porque as diferentes administracións queren facer unha reforma integral do céspede porque non quedou ben, presidente. Eso, non sei, usted estuvo un pouco na iniciativa de facer toda esa obra con diferentes administracións, pero algo ten o céspede que non ten ese drenaxe que tiña antes. Seguramente, eu recordo que hasta o ano 2015 que non coidaba era a Diputación de Pontevedra, por lo tanto, hasta ese momento eu creo que estuvo moi ben. Creo que ese céspede debe ter camiño de
15 anos aproximadamente, se non se cambiou todavía, ni o drenaje, etc. Non? E hoxe o tema do céspede é un tema moi delicado, non? Podemos ver como o partido do Celta domingo co Osasuna está en el alero, por culpa, evidentemente, do césped, non? Un fungo. O sea que, exactamente. Entón, calquera circunstancia, pero eu creo que é unha base fundamental non só ter bons xogadores, sino aproveitando un estadio como este, que é un estadio que eu creo que para unha ciudad como Pontevedra extraordinario, que houve que poñerlle moita valentía para sacarlo adiante, pois despois de moitos anos hai que tal, nos acabamos de estar, como saben, aquí hai non sei que tempo hai, menos dun ano, coa selección española femenina, campeona do mundo actualmente, e fixamos unhas melloras tamén no estadio considerables, non só nos césped, que tamén era inverno e estaba moi blando, pero incluso nos seus alrededores, unha limpieza, unha posta a punto, non, que fixemos do estadio, pero agora, bueno, pues se vai a ver que, claro, teñen que invertir as administracións precisamente, ou, vamos, e o Pontevedra tamén, en esa mellora do césped, porque creo que este estadio merece, además leva uns anos, eu creo que como imagens que eu vía de televisión, a imagen que non era que todos queremos ver dun césped acorde. Din que nunca funcionaba a drenaxe. Sí, é probable, eu aí non podo dicir, na miña etapa, que foi hasta o 2015, creo recordar, porque nos encargábamos deses cuidados desde a propia Diputación de Pontevedra, o campo estuvo realmente ben. Despois, a partir de aí, pois eu xa non teño responsabilidade nese sentido, pero estamos falando xa pois 12 anos despois. Para rematar, por lo menos, as miñas preguntas, as redes sociais, que eu non as sigo moito, non sei se vostede é moito de redes, din que Rafa Luzán está detrás outra vez de que o Pontevedra xogue o día 5 de setembro en plena Feira Franca. O poder que ten vostede é increíble. Bueno, non quero ter nin ese nin ningún poder. Quero, de alguma maneira, que se gestione ben un mago do medievo. Todo aquilo que tal, pero exactamente, esa festa, ademais, que me gusta moito e que, a ver, non podo disfrutar dela como me gustaría, porque sempre coinciden cousas, verdad? Ese día, ademais, creo que teño unha celebración importante, que ten algo que ver con algunha persona que estuvo por aquí tamén. Polo tanto, non podería estar. Pero, en todo caso, eu traslado desde aquí, en relación ao que traslada Osvaldo, que se o Pontevedra Club de Fútbol quere trasladar e ten a súa oportunidade, porque ahora mismo non temos constancia de nada. O Pontevedra non trasladou ningunha circunstancia adversa para que se tuvera en conta, oye, non poñer partidos en esta fecha, non poñer partidos porque se celebra unha efeméride importante ou é unha festividade importante e tal. Nos temos que ter en conta, é verdad, tamén os operadores de televisión. É a primeira vez, a segundo ano, por certo, que temos máis de 20 operadores de televisión para esa categoría, verdad? Por lo tanto, pero se o Pontevedra traslada eso ao órgano de competición da Federación, de poder cambiar ese partido, e se é posible co outro equipo incluso tamén, pero é unha decisión do comité de competición, se é unha decisión técnica, pois se pode avaliar, o sea, o podrán avalala, e podrán decir ou sí ou non, pero se o Pontevedra non traslada ninguna circunstancia en este sentido, eu non teño por que facelo, porque non podo facelo tampouco. Teño que facer, neste caso, o club afectado, e o club se lle dá un tempo para que traslade todas aquelas fechas ou, de alguma maneira, como decía antes, días que non debería haber partido en Pontevedra, ou a intentar polo menos evitalo. A veces se pode evitar e a veces non. Hai cantidad de clubs que temos queixas en primeira e en segunda división, oye, porque me poñen o partido ás 2 da tarde, ese día ás 2 da tarde, pois hai non sei que e tal, pero a veces é imposible. Hai que recordar que os operadores de televisión pagan moitísimo diñeiro, que ao final pagan os ciudadanos, pero a través deles, pois, e claro, eles marcan un pouco a pauta, pero eu creo que aquí, en todo caso, estaremos a un mes vista, máis ou menos, non? Un pouquinho menos dun mes, para que eso se poida valorar e que por parte do órgano de competición poidan valorar se é posible ou non. Ainda hai tempo? Sí, claro, eu creo que hai tempo. Isto non é un tema que veña regulado na competición, o sea, non é un órgano de competición que regula que pois, como falábamos antes, este diferente, unha cuestión de asignación de horario de partido. Asignación de horario de partido, porque a veces hai que cambialo, porque, como pasa co Celta pro próximo domingo, probablemente vai haber que cambiar ese partido, e bueno, casando unha causa de forza maior, pero reitero, houbo tempo xa para poder facelo, e non se fixo constar que o día, en este caso desta festividade importantísima para a cidade de Pontevedra, pois se tuvera en conta na designación de partido para ese día. 12 horas case que 55 minutos, estamos no tempo de la opinión con Rafael Louzán e non podemos deixalo
pasar sen falar do Cambados e do Arenteiro. Puxose en contacto vostede, sabe a situación do Cambados, falaron con vostede, influiu tamén vostede nesta... Non podo facer nada aí. A competencia é máis da Federación Galega, non, neste caso? En ambas, das dúas, eu diría da española, porque está en unha competición de ámbito nacional, aínda que é certo que ten encomendada a súa gestión desta categoría, como pasa nas distintas federacións autonómicas, a terceira división está encomendada á Federación Galega, pero cando son decisións, en este caso, que afectan a un club, como era o Arenteiro, que ven dunha categoría superior, pois foi o órgano, en este caso, quen toma decisións aí é a Federación Española de Fútbol. Aquí se trata dun equipo que foi unha pena, un equipo que tuvo uns éxitos extraordinarios e que, por diversas circunstancias ten unha débeda moi importante, non? Pero, o cual conlevou un descenso de categoría. Pasou da segunda ref, en este caso, que habías caído a segunda ref, a pasar a terceira ref. A partir de aí, o que sucede é que, en esa categoría sí pode competir, sempre cando se den unha serie de circunstancias. A primeira, que faga efectivo un pago de inscripción na categoría, que son algo máis de 60.000 euros, quero recordar, así o fixo. Que pague aos xogadores as deudas que debía, que creo que eran algo de cerca de 70.000 euros, que tamén o pagou. E que pague aos entrenadores, que eran algo máis de 50.000 euros. Tamén o pagou, en tempo e forma e ahora. Por lo tanto, esa é unha realidade incuestionable. Por lo tanto, quer dizer, aí non hai discusión. E a partir de aí, o que fixo a Federación Española, que quen finalmente dá a inscripción final a este club, se veu que se cumpriron esos tres preceptos, independientemente dirán, e hai máis deudas? Sí, hai máis deudas. Pero esas deudas é como aquelo, primeiro se lle pagase aos traballadores, despois a Seguridade Social, despois a Hacienda. Unha vez que se cumplan esos tres objetivos, neste caso se cumplen, pois hai que inscribir este equipo. E este equipo está inscrito na categoría, e eu sei que o Cambados tiña posibilidades, sempre cando o Arenteiro non fora inscrito, pero eso está en mans do juez de competición, en este caso, por distintas reclamacións que ten o Cambados e demais. Algo que pregunta trasladamos dende Radio Arosa con Jorge Expósito frente. Que apoios dá a Federación Española de Fútbol na segunda e terceira ref? Apoios económicos? Sí. En todos os aspectos. Sí, a ver, nos temos dá unhas cantidades, eu calculo que son sobre 120 millóns de euros que destina a Federación Española de Fútbol aos equipos de categoría nacional, fora do fútbol profesional masculino e fora do fútbol profesional femenino, a todos os equipos de categoría nacional, podemos estar falando de 600 equipos aproximadamente, pois destinamos aproximadamente uns 120 millóns. Solo a categoría do Pontevedra, que é a primeira ref, destinamos 18 millóns de euros, donde hai 40 equipos, dous grupos de 20. Na segunda ref debemos destinar uns 150.000 euros a cada equipo, en Galicia hai 5, e en terceira ref... Quedan unos 2 minutos. Sí, e a terceira ref creo que recordar que é algo máis de 50.000 euros que lle damos a cada un dos 18 equipos que ten Galicia e que teñen os outros grupos en España. Gustaríame voltar a ese momento en que España levanta a Copa. Este ano comezou mal para vostede con unha noticia triste, a pérdida do seu pai, de José Louzán. Imagino que se acordaría del en ese momento. Sí, sempre son momentos moi especiales. Na vida se dá etapas difíciles que hai que saber sortear e estar á altura, non? E ese recordo estará sempre aí, non? Porque, como pasa con todos, pero neso sempre me solidarizo con máis personas, porque con todos aquelas que perdemos a familiares e seres queridos, e como falábamos antes de Peregrino e outros e outras compañeiras que tamén nos deixaron, pero sobre todo que nos deixan a súa experiencia, as súas vivencias e o seu cariño, e a partir de aí, con eso nos temos que quedar, e polo tanto, para o CEU, para todos eles, o noso mellor recordo. Manolo Fernández, pode gustar ou non no micrófono, ti coñeciches moito mellor, e incluso antes de entrar en antena nos dicías, porque estábamos a mirar o reloxo e el tamén o recoñeceu dos peus. Non vos preocupaedes, eu pasei moitos momentos como este, el vai a estar cumplidoriño, non? É unha norma inquebrantable. O señor Louzán chega xusto cando ten que chegar. Esas eran as palabras de Manolo habituales, Sí? No, si estaba Manolo, mellor empezaba xa o programa e estaba entrando pola porta. Bueno, noraboa, señor Louzán. Moitas gracias, noraboa a todos. Moitísimas grazas por este momento, porque tamén amosa moito. Presidente da Federación Española de Fútbol, pero dá a sensación de que por riba de todo, Rafael Louzán, non? Eso sempre, e aquí sempre, donde se me pida, sin ninguna duda. Moitas gracias a vos, enhoraboa a todos os profesionales e
bo verao para os que lle queda todavía algo para disfrutar por aí. Moitas grazas. E lembren, mañán seguimos con convidado, o xerente da área sanitaria Pontevedra Salnés, o doctor Xosé Flores. Gracias a todos.